Rodríguez Penín es claro, Valcarce, Baiguet tienen las mismas obligaciones que cualquier otro funcionario del concello. A partir de que ese señor é un representante sindical e ten direito a unha súa deliberación, pois tamén ten outra parte que non está encubertas, co cual se le exige como a outro traballador que ven mediante unha baixa ou outro tipo de justificación legal, justifique o motivo por o cual non ven a traballar, non? Neste sentido, ele está destinado en informática, se lle solicita ao jefe de servicio de que diga si ven a traballar ou non. E o jefe de servicio dice que non existe o traballo, co cual, al igual que a outro traballador, se abre un expediente informativo, en principio, para saber as causas por as cuales non ven. En aquel momento, como no presentó ninguna justificación legal de acumulación de horas sindicales ni baja médica, se siguió adelante con el proceso. Se lle reitera outra vez a obligación que ten de asistir ao traballo, ao cual se nega, e non dá ningún tipo de explicación. Pois, a partir de aí, como outro funcionario, pois se sigue o expediente, chega un momento que, dada tantas ausencias, incluso creo que redor de 4 meses de ausencia, pois, lógicamente, se lle aplica a normativa vixente, al igual que a outro traballador do concello, ni máis ni menos. El concelleiro de persoal niega que haya habido persecución alguna. Se lle solicitou de que si aportaran as horas os compañeros de maneira voluntaria, firmada a voluntariedade, os compañeros non o fixeron e non as aportou, polo tanto non se debe acoller a que poda acumular horas ou non. Pois claro que poda acumularlas, pero seguindo unha reglamentación, non da maneira que el dice, de coñer a SIL porque sea o representante de uso, coñer as horas de todos os compañeros que si teñen direito a liberación. Teñen que ceder de maneira voluntaria, cosa que non fixeron.